Bueno, pois, primeira xornada de saudade, estamos moi contentos con congregar 13 cociñeiros e cociñeiras con estrela Michelin nesta provincia, e a pesar de que pode parecer un evento de cociñeiros e de cociñeiras, realmente é un evento de produto como o que estamos coñecendo durante o día de hoxe, é o que imos coñecer na xornada de mañán. A verdade que a valoración que facemos é altamente satisfactoria, creo que este país non cansa de sorprender á xente, creo que temos un sector da produción de alimentos de moitísima calidade e que con xente moi xoven que está facendo unha aposta moi grande, moi forte polo territorio e por aumentar incluso a través da innovación a calidade dos nosos produtos. Eu agardo que Saudade sirva sobre todo para abrir mercado, para xenerar oportunidades ao noso sector productivo e para que, se saímos concluindo o que estivemos facendo estes días, pois o poidamos repetir para o vindeiro ano.